Como sempre, a disposición, cando digades. Sí? Podemos? Perfecto. Bueno, pois, como sempre, antes de nada, moi bons días e moitísimas gracias por asistir a esta rolda de prensa habitual xa do venres, na que facemos un balance da actividade política desenvolvida nesta semana no Parlamento de Galicia e que estuvo protagonizada nesta ocasión pois unha sesión plenaria que poderíamos calificar sin dúbida de intensa, na que, además da aprobación da Lei de Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia, asistimos a dúas importantes comparecencias de conselleiros do Goberno galego sobre temas que creo son de máxima actualidade. Na primeira delas, o conselleiro de Facenda deixou ben claro as razóns polas que Galicia non pode, non debe aceptar a condonación da débeda que, para cumprir os desexos do independentismo catalán, o goberno do señor Sánchez pretende impoñer ás comunidades autónomas. En primeiro lugar, porque rexeitamos que o goberno central premie desta forma a comunidades autónomas que se destacaron por malgastar o diñeiro público, por incumprir os compromisos de débeda e de déficit impostos tanto pola Unión Europea como polo Goberno de España para os momentos de crise económica que sufrimos non hai moitos anos. Pero o que é máis grave, non podemos aceptar que os galegos sexan os máis prexudicados nesta condonación da débeda. Xa que, como ben puxo de manifesto o conselleiro, somos a comunidade autónoma que vai ter unha menor condonación da súa débeda por habitante axustado, 1.369 euros por galego frente aos 1.892 de media nacional. E, ademais, case 1.000 euros menos do que van a gozar os residentes en Cataluña, na Comunidade Autónoma Valenciana, en Murcia ou en Andalucía. Un negocio ruinoso para Galicia e para os galegos, porque a realidade é que cada galego, polo feito de ser galego, ve reducida a débeda en 1.477 euros. Pero, ao mesmo tempo, ese mesmo galego, polo feito de ser español, a débeda se lle incrementa en case 1.700. E isto dá como resultado que cada galego verá incrementada a súa débeda en case 220 euros. Se sinta español e galego, como facemos a maioría, ou se sinta pouco menos que alleo a España, como lle pasa ao nacionalismo galego. O que Galicia precisa realmente, e non nos cansaremos de dicilo, é unha reforma do financiamento autonómico que atenda realmente o custo de prestación dos servicios e que recolla expresamente o agravante, o encarecemento que supón o envellecemento da nosa poboación e a súa dispersión pola xeografía galega. Neste momento, o actual modelo de financiación non achega os recursos suficientes para a prestación dos servicios públicos en Galicia. Un déficit que o conselleiro cifrou en máis de 500 millóns de euros cada ano. Para cumprir un obxectivo que parece bastante razonable, que calquera galego, resida onde resida, reciba un financiamento equivalente á media de España e, polo tanto, poida recibir os mesmos servicios que calquera español. Pero, como lamentablemente o goberno de Sánchez non ten entre as súas prioridades inmediatas este novo modelo de financiamento autonómico, pois Galicia ten tamén un obxectivo a curto prazo. Que o Goberno de España actualice as entregas a conta das comunidades autónomas, porque este retraso xa está a supoñer unha retención de case 1.600 millóns de euros a Galicia, o que supón un quebranto moi importante do equilibrio das contas da comunidade galega, que se traduce en 1,5 millón de euros en xuros adicionais que temos que pagar cada mes. A extrema e preocupante debilidade do goberno do señor Sánchez está a perxudicar claramente e sensiblemente a todos os galegos, porque a súa incapacidade para sacar adiante uns orzamentos súmase ao feito de ter que aceptar todas e cada unha das chantaxes aos que os somete o independentismo catalán e vasco, cun único fin: manter na Moncloa a Pedro Sánchez e seguir gobernando a costa das demais comunidades autónomas, que, por desgracia, somos utilizadas como moeda de cambio, negándonos o financiamento que nos pertence para a prestación dos servicios públicos que reciben ou que deberían recibir os cidadáns. O que resulta máis lamentable de todo este embrollo no que está metido o goberno do señor Sánchez é o apoio incondicional tanto dos socialistas galegos como do BNG a este propósito de impoñer unha condonación de débeda ás comunidades autónomas
E é evidente que nacionalistas e socialistas galegos miran máis polos intereses de partido que polos intereses dos galegos. Algo ao que xa nos teñen afeitos, desgraciadamente, pero que parece para eles non supor a máis mínima asunción de responsabilidades ou que mereza, ao menos, unha desculpa pública. Esta sumisión de Pedro Sánchez ao independentismo catalán non se limita ao financiamento, senón que abrangue a outros moitos aspectos, como a concesión, por exemplo, da amnistía aos dirixentes que impulsaron unha fallida declaración unilateral de independencia ou a máis recente cesión de competencias en materia de inmigración. Unhas concesións ao independentismo que amosa claramente a discriminación cara a Galicia do goberno do señor Sánchez, que lle nega ou lle atrasa con evidente descaro o traspaso de competencias, como a dos pedidos persoais e materiais sobre o litoral, que agora parece, por fin, vai ser unha realidade despois do acordo acadado entre o Ministerio e a Consellería, ou a transferencia do salario mínimo vital ou o traspaso da AP9, que está a sufrir semana tras semana aprazamentos descarados na súa tramitación no Congreso por parte da presidenta socialista do mismo. E sobre esta autoestrada, esta semana vivimos un novo episodio coa confirmación no Congreso por parte da Secretaria Xeral de Transportes Terrestre do Ministerio de Fomento de que o rescate da concesión da AP9, abro aspas, non é viable polo altísimo volume de gastos que conlevaría inasumibles agora mesmo polo Estado. Dase a circunstancia de que esta afirmación produciuse xusto 2 días despois, 48 horas despois, de que o reelexido secretario xeral dos socialistas galegos anunciara a bombo prato en Santiago durante o congreso que celebrou este partido que, volvo a abrir aspas, nos chegaremos á liberación das peaxes. Pecho aspas. Un anuncio que fixo diante do mismísimo Pedro Sánchez, que non dixo ninguna súa intervención a pesar de que era perfectamente consciente de que o que estaba vendendo o seu fiel soldado Besteiro era mentira e que para nada entraba nos plans do Goberno de España esa tantas veces prometida gratuidade. Descoñecemos os argumentos sobre os que se sustenta esta decisión do Goberno de España de non proceder ao rescate neste momento da concesión da AP9, polo que, dende o Grupo Popular, imos solicitar neste Parlamento galego que o Goberno Central elabore con urxencia un informe que xustifique tal decisión, no que se lle recolla expresamente unha estimación do custo que suporía este rescate da autoestrada, así como o gasto que terá que afrontar o Goberno de España para abonar as bonificacións das peaxes da AP9 ata o remate da concesión. Creemos que sería todo un exercicio de transparencia que nos permitiría a todos xogar coas mesmas cartas e valorar con obxectividade a mellor opción para o futuro da AP9. E, ademais, permitiría coñecer os argumentos que serven ao goberno do señor Sánchez para considerar como non viable, inasumible ou que tería efectos lesivos moi importantes para o Estado o rescate da AP9. Todas elas declaracións literais do propio goberno. Xa estamos fartos deste baile constante de cifras que se ofrecen por parte dos responsables do Ministerio para valorar o posible rescate da AP9. Cifras que un día acadan os 4.000 millóns e poucos días despois suben ata os 6.000. Cando que sí coñecemos realmente que o Estado xa ten reservados 3.150 millóns de euros para abonar á empresa concesionaria as bonificacións das peaxes ata o remate da concesión no 2048. Dase a circunstancia de que esa cifra reservada polo Goberno Central para bonificacións da AP9, eses 3.150 millóns, é moi superior ao máximo de 2.331 millóns que supería o rescate da AP9 segundo o informe elaborado para a Xunta por unha consultora de prestixio especializada nestas cuestións. Por lo tanto, exiximos seriedade e que o Goberno Central cumpra os compromisos anunciados a todos os galegos, liberando as peaxes da AP9, tal e como anunciaron durante a campaña electoral, e procedendo á transferencia de autoestrada a Galicia
como temos acordado unanimemente neste Parlamento de Galicia en reiteradas ocasións. E para isto o primeiro paso sería levantar o bloqueo que a tramitación da proposición de lei aprobada por unanimidade neste Parlamento está a sufrir no Congreso pola decisión da mesa do mesmo e da súa presidenta, e que leva xa 23 prórrogas. Non me vou cansar de repetilo. 23 prórrogas nesta legislatura ao prazo para a presentación de enmendas a esta proposición, que chegan a 38 aprazamentos se tomamos como referencia a chegada de Pedro Sánchez ao Goberno de España. Queremos para a P9 o mesmo trato que o Goberno de Sánchez está a dar a outras autoestradas españolas, principalmente na zona de Cataluña e o Levante. E así o imos seguir pedindo sin descanso, porque Galicia e todos os usuarios da AP9 necesitamos unha vía libre, segura, libre de peaxes, e que una de norte a sur toda a cornixa atlántica galega. E xa para rematar, para poñerme a vosa disposición, para atender calquera pregunta que consideredes oportuna como sempre, quero voltar a poñer de manifesto a decepción do Grupo Popular pola cobardía amosada polo BNG e principalmente pola súa voceira, a señora Pontón, a hora de condenar a noxenta campaña machista levada a cabo pola CIGA contra a conselleira de Política Social. Un comportamento tan vergoñento que os levou a negarse a participar nunha votación durante o pasado pleno. Tamén foi incapaz de amosar a máis mínima mostra de apoio á conselleira de Medio Ambiente polo ataque que sufría a pasada fin de semana, por certo, por detractores de Altri, entre os que figuraban, por certo, moitos representantes e simpatizantes do Bloque Nacionalista Galego na comarca de Melide. E todo isto, a pesar de que ambas conselleiras tiveron intervencións no pleno nas que falaron directamente das situacións que tuveron que padecer, pero que, lamentablemente, non contaron ni coa condena ni co apoio dos deputados nacionalistas. En política non vale todo, e menos o desprezo machista ou a cocción que viviron persoalmente estas dúas conselleiras de que se define como feministas confesas e defensoras da liberdade, que ademais se serven da mentira, da manipulación, para incluso chegar a criticar unhas declaracións do presidente Feijóo na que supostamente decía que a señora Pontón estaba necesitada. A verdade é moi distinta. E, por sorte, temos a mediateca do Parlamento de Galicia para comprobar que, en realidade, o presidente Feijóo estaba falando da necesidade da señora Pontón, tamén no que momento, de utilizar a mentira para atacar ao goberno galego. Para nada doutra cuestión, como quere dar a entender a señora Pontón, e que, por certo, o presidente Feijóo, ante o rebo daquelas palabras, tuvo a ben rectificar inmediatamente retiradas por se alguén se podía sentir ofendido pola súa mala interpretación. Debería tomar exemplo desta forma de actuar do presidente Feijóo a propia señora Pontón e as súas compañeiras de escanos nacionalistas e reconsiderar a súa postura coas dúas conselleiras, rexeitando expresamente a campaña machista da CIGA contra a conselleira de Política Social e amosando o seu apoio á conselleira de Medio Ambiente polo ataque sufrido diante do seu propio domicilio. Creo que aínda están a tempo todas as diputadas do BNG de rectificar, algo que estou seguro agradecerían as que moitas mulleres que no noso país traballan por conseguir unha igualdade real de homes e mulleres. A loita contra este tipo de estereotipos machistas utilizados contra estas mulleres é común a todas elas e lamentamos que quen habitualmente quere facer bandeira política destas cuestións se agoche cobardemente cando a quen hai que criticar son os que comparten siglas, ideario e simpatías do nacionalismo galego. Pola miña parte, máis nada, e poñerme a vosa disposición por se hai algunha cuestión que consideredes de interés. Bueno, nos parece un avance significativo e unha moi boa noticia. É dicir, que un proxecto que resulta
de impacto altamente positivo no eido económico e no eido laboral pola creación que suporía de postos de traballo, pois se acredite que pode implantarse cumplindo todas as exigencias de carácter medioambiental e, polo tanto, sin afectar ao entorno no que pretende ser instalado, me parece que unha magnífica noticia. Pero é un paso máis, unha tramitación que vai ser longa e que agora, pois, será a propia empresa a que teña que avaliar tamén cales son os condicionantes que se lle impoñen para poder instalarse alí e tamén o propio Goberno de Estado que agora, unha vez que se coñece esa declaración de impacto ambiental positiva con determinadas condicións, tamén terá que pronunciarse definitivamente sobre cal é o grado de compromiso que ten cos investimentos en Galicia, sobre todo cos investimentos de carácter industrial e que nos gustaría que fora tan entusiasta con estes investimentos en Galicia como se está amosando igualmente entusiasta en outros puntos da xeografía española. O gallá sexa así e o gallá os galegos podamos beneficiarnos da creación e da implantación dunha nova industria en Galicia que creo que pecha un ciclo productivo fundamental e de enorme interés para o conxunto da comunidade autónoma. Non o sabía, perdón. O posicionamento de Ana Pontón me parece pouco sorprendente. É dicir, se xa era exactamente o mismo antes de coñecer calquera informe, pois é evidente que a señora Pontón sobre este tema non ten ningún xuicio, simplemente ten un prexuicio. E, polo tanto, debería intentar vencer ese prexuicio para facer unha análise pois un pouco máis equilibrada da situación. Creo que o que foron, non se debería poñer en duda, o que fixeron os técnicos da Consellería, emitindo un bon número de informes, 34, no que participaron na súa redacción ata 42 técnicos distintos. Eu creo que disto deben de saber un pouco máis que Ana Pontón, como saben seguro moitísimo máis que eu. E, polo tanto, o que espero é que todo o mundo sexa respetuoso. E iso quere dicir que, do mesmo xeito que a empresa tería que acatar un informe de impacto ambiental negativo, supoño que os que tiñan dúbidas hasta ahora terán que acatar un informe de impacto ambiental positivo. Se alguén ten algunha dúbida respecto ao contido do mismo, por suposto, hai procedementos para amosar de maneira respetuosa esa dúbida e presentar as alegacións ou as consideracións que se consideren oportunas e serán polos mismos técnicos avaliadas e resoltas. E eu creo que o que temos que facer é favorecer a chegada á nosa comunidade autónoma de calquera investimento que cumpla cos máximos requisitos ambientais. Volvo a repetir, ese é o condicionante. E ese foi o condicionante que neste primeiro paso foi superado. E por iso me parece unha magnífica noticia. Eu lamento o cambio de opinión radical da señora Pontón respecto a este tema. Pero non me cansarei de recordarlle que antes das eleccións o que pedía o BNG era a implantación desta industria na Mariña Lucense e preferentemente en algún concello gobernado polo propio BNG. Lamento que non sexan tan xenerosos cos cidadáns da comarca de Melide como o eran no seu momento cos da Mariña, ou non sei se temos que pensar que a señora Pontón tiña entonces algo en contra dos cidadáns da Mariña Lucense e por iso insistía en levar ali unha industria que agora non se cansa de calificar como bomba ambiental. Eu creo que é unha bomba para Galicia os cambios de opinión da señora Pontón. Iso sí, son unha bomba de demagoxia. Debería de intentar quitarlle a espoleta a esa bomba nun período máis curto posible.
No, creo que as protestas neste caso son cíclicas e perfectamente orquestadas por parte de algúns grupos políticos e, polo tanto, teñen moito máis que ver co calendario político que coa tramitación ordinaria de calquera proxecto industrial. Así que, supoño que, como sempre, pois farán visión cortoplacista e intentarán pois facer o de sempre, non? O que levan facendo xa varios meses, que é presionar aos técnicos, que son, en definitiva, os que se teñen que avaliar e definir sobre as cuestións técnicas que afectan a este e a calquera outro proxecto industrial. Volvo a repetir. Agora, estamos escoitando nos últimos días cousas que son realmente sorprendentes. Eu, polo tanto, espero que reconsidere a súa postura a señora Pontón e espero, e isto sí que é fundamental, que o Goberno de España se pronuncie por fin. A declaración de impacto ambiental foi superada cuns determinados condicionantes. Se a empresa lle parece unha boa noticia, polo tanto, está disposta a asumir esos condicionantes, falta que se pronuncie o Goberno de España e saber se Galicia ten acceso en condiciones de igualdad aos fondos que sí se están espallando por outras comunidades ou se unha vez máis se vai a permitir a discriminación e o prexuicio simplemente por razóns ideolóxicas. A nos iso nos parecería gravísimo, como nos parece gravísimo que iso se este respaldando dende grupos políticos que, en principio, deberían compartir con nós a defensa dos intereses desta comunidade autónoma. Algúna outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e seguimos falando nos seguintes días.